Dende este curso, os alumnos poden obter o título de bacharelato con unha materia suspensa. Para iso, o alumnado deberá cumprir uns requisitos como ter media de 5 ou non faltar á clase. O bacharelato está a chegar ao seu final para moitos estudantes e este ano os alumnos de segundo que teñan unha materia suspensa poden pedir que se lle aprobe de forma compensatoria, unha medida que se considera excepcional. Bueno, ten a parte positiva de que certa parte do alumnado certa parte do alumnado que en outras circunstancias se vería fora da Sabao, pues pode acceder a Sabao e eu non o vexo nada negativo. O único que, claro, tan pronto os rapaces son conscientes desta situación, pódense permitir o lujo de prácticamente abandonar unha materia, ainda que hai certos requisitos que os obligan a prestar ou a asistir ás clases, a presentarse a todas as probas, a facer todos os traballos, e que sea a xunta de avaliación a que decida se o alumno pasa ou non pasa, independientemente desa materia que ten pendiente. Ademais de ter unha media igual ou superior a 5, en resumo, ter unha actitude positiva nesa materia para poder optar a esta opción. Esta medida podería aplicarse en calquera materia. Pode darlle unha oportunidade a certos rapaces e rapazas que en outras circunstancias se dixen antes, se verían fora das Sabao, ¿no? Porque se lles dá mal unha materia en concreto. Desta maneira teñen a opción de acceder a Sabao, de poder participar na Sabao e logo seguir o seu camiño. Que a considera unha ferramenta para dar unha opción a un estudante que lle custa especialmente unha materia. Normalmente a que teñen máis dificultades. Non fan unha escolla a carta, senón que a que máis dificultades lles presenta e non a deixan, a maior parte do alumnado non a deixa. Diría que prácticamente todo alumnado que lle queda unha materia non o fai a propósito, senón que a materia que non se lle dá. Hai de todo, hai rapaces que teñen facilidades para as ciencias, para as matemáticas, física, química, e as que lles costan son as linguas, e ao revés, rapaces que se lles dan ben as linguas, a historia, a filosofía, e en cambio matemáticas, física, química, o mellor, teñen moitas dificultades, o mesmo idioma estranxeiro, inglés, tamén suele ser bastante complicado. O alumnado que remata agora a bacharelato ten xa a mente posta na BAU. No caso de IES número 1 de Ribeira, presentaránse un centenar de estudantes. Os últimos anos tiñan un nivel bastante elevado, superior ao 90%. Esperamos que se siga mantendo. Este ano a convocatoria ordinaria da BAU celebrase entre o 4 e o 6 de xuño, mentres que a extraordinaria está programada para o 2 e o 4 de xullo.